Seguimos en tempo de tertulia, hoxe na compañía dos xornalistas María Méndez, Luis Pérez e Pepe Castro. Temos 20 minutos de programa, temos que falar algo das eleccións europeas, deixámolo pro final. Empezamos falando dos datos económicos que imos coñecendo estes días. Hoxe dicía o ministro de Economía, Luis de Guindos, que semella que España segue na recuperación económica, que así o fixo no primeiro trimestre do ano. Falaba de que en 2014 e 2015 o crecemento do PIB será do 1,5% de media. Dicía que máis importante, aínda que as cifras, é o cambio na percepción que hai, non? No cambio nas expectativas, no cambio no comportamento que se percibe, non? Logo hai outros datos tamén coñecidos esta semana que paga pena tamén salientar, non? Pois é que España recibía 10 millóns de turistas estranxeiros no primeiro trimestre do ano, un 7% máis que no mesmo período do ano pasado, ou que o aforro das familias superou o billón de euros por primeira vez dende o 2006. Estas tamén os beneficios da banca, 7.000 millóns no 2013. Bueno, son datos que teñen a súa importancia, non demasiada, pero se os comparamos co que se está a falar noutros países, por exemplo, en Francia, non? Onde se fala deses recortes de 50.000 millóns de euros, o panorama parece que ben distinto. Non sei se vos vedes tamén datos alentadores, non? Optimistas. A ver, Pepe, por exemplo, a túa percepción. Sí, bueno, eu creo que hai dous aspectos. Por un lado, digamos, o aspecto da macroeconomía, das grandes cifras, non tan grandes moitas veces, que efectivamente son boas, non? Antes soubemos que aumentaba a riqueza das familias, moitos non nos enteramos, que somos máis ricos agora que ou somos tan ricos como cando empezou a crisis, non? A inversión bursátil, o beneficio da banca, o turismo que está en auxe. Ao parecer esta Semana Santa foi unha Semana Santa estupenda para o turismo nacional, o turismo interior que sobre todo gastou, non? Pero frente a isto hai un problema na economía. Dicía o profesor Antón Costas, catedrático na Universidade de Barcelona, que estando en Perú preguntoulle a un colega de mesa como estaba repercutindo na sociedade o crecemento da economía peruana. Estaba en Lima, non? E o seu contertulio, o seu interlocutor, dixolle: el problema, profesor, es que el vaso no rebosa. Que quería decir? Quería decir que ese crecemento, esas melloras económicas que se perciben, que dicía o ministro de Guindos, que percibe todo o mundo, o cambio, a recuperación, a reactivación e tal, non chega á sociedade. Hai moita xente, moitísima xente que non percibe esas melloras económicas. E máis, eu creo que o gran problema deste país, en este momento, probablemente de toda a sociedade occidental, é a precariedade salarial que estamos a vivir. Cada día fanse moitos contratos, pero son a tempo parcial, todos en precario, todos con un nivel de retribución prácticamente ridícula comparado con outras épocas da propia economía nosa, non? Que repercusión ten isto? Ten repercusión en que a xente non chega a fin de mes, ten repercusión na cotización á Seguridade Social para a cobertura das pensións o día de mañán, e ten repercusión na recaudación do Estado, porque se o Estado non recauda, o Estado non pode manter o propio estado de benestar que chamamos, sanidade, educación, servicios sociais, carreteras, estradas, etc. non? Entón, tiña que rebosar máis o vaso da economía para caer en cascada como unha ducha cae sobre unha persoa, que esa economía caera en cascada a toda a sociedade. Iso de momento eu creo que non se percibe. Bueno, Luis e María, concordades con Pepe ou... O que é esa percepción de que as cousas van mellor, eu creo que se dá sobre todo, digamos, nas élites, as élites económicas, nas élites políticas, pois creo que sí, porque os datos así o reflexan, e todos, ademais, son aí hai hoxe unanimidade. Onte me parece que era, pois Moody's, que sempre miran as cousas, pois tamén facía un informe bastante favorable hacia España, non? E aparte de todos os datos que acabades de sinalar, non? Pero, claro, hasta que chegue á sociedade, ás familias, eu creo que ainda vai tardar. O que pasa é que o mellor habría que ver o vaso máis medio cheo que medio vacío, porque é se fose ao contrario. O sea, se fose como hai 2 anos, donde estábamos
cada dato era peor que o do mes anterior. Bueno, pois isto sería dramático, eu non sei onde... Había quen pronosticaba, o Krugman, que pronosticaba que España xa estaría fora da Unión Europea, que, bueno, estaría rota, que o euro desaparecería, e unha serie de previsións que naquel momento facían algúns, bueno, no premios Nobel, que hoxe xa ninguén se lle ocurre falar desto, non? Entonces, bueno, eu creo que pouco a pouco se vai a ir. O que decía Pepe é certo, bueno, coincido, pero eu estaba recordando que, por exemplo, ali en Lugo había unha empresa, Tablicia, que pechou hai 2 anos, que agora volveu a reabrir nunhas condicións, eu coñezo xente porque son veciños, xente dali, había traballadores que quedaron todos no paro, xusto se lles acabou agora a prestación de emprego, e agora volvenos a contratar. Volvenos a contratar en peores condicións, porque é unha empresa nova, en peores condicións que tiñan antes, que tiñan moita antigüedade, moito tal. Entonces, claro, eu estaba pensando, e persoalmente esa xente, pois, ao mellor está un pouco deprimida, porque, pero volva a ter traballo, non? Entonces, ao mellor o que é ese pesimismo, eu creo que se vai manter durante uns cantos anos, e sobre todo se non se ve un crecemento forte. Sempre se pon o exemplo de Xapón, ao mellor estamos nunha etapa de estancamento ou de crecemento moi lento, que a sociedade pode estar durante uns anos deprimida. Pasaba anos en Portugal. Eu, unha vez que fun hai 4 ou 5 anos a Portugal, vi unha enquisa nun xornal que a mí me sorprendeu moito, porque decía que os portugueses eran o segundo país máis pesimista do mundo despois dos xaponeses, non? Claro, en España daquela ainda estábamos na Champions, outra onda, decía Zapatero, non? E ao mellor aquí, ao mellor podemos chegar a esa situación, ainda mellorando a situación, e ao mellor, pois, como está pasando que hai máis traballo, son traballos en precarios, e ao mellor pode pasar eso. Eu creo que sí, que vamos a ter uns anos de, digamos, de pesimismo, ou de non optimismo, porque o que dicía hoxe Guindos, que probablemente, bueno, pois é unha gran noticia se se confirma, 1,5 de media en 2 anos, acostumbrados a sempre terminar con recesión, pois é unha noticia, pero hasta que se vai a notar, e se vai a notar tan pouquiño mellor na xente, que hasta eso non xenera optimismo nas persoas, non? A ver, que tomalo con moita calma, entón. A ver, bueno, de todos os xeitos, a confianza é un elemento esencial que reactiva de por sí a economía, ou seja, si se ve os datos de consumo, por exemplo, do último trimestre do ano pasado, hai un lixeiro repunte. Débese que realmente a economía o ano pasado foi moitísimo mellor? Non. Foi porque a xente de pronto ten unha disposición a confianza, a pensar que a crise se está a rematar e que entón pódese lanzar ao consumo. Eso é un reactivador potentísimo da economía. E, de feito, cando Pepe di, bueno, es que son cifras macroeconómicas que aínda non son percibidas por a poboación. Imos ver, se as analizamos polo miúdo, claro que sí chegan á poboación. O feito de que, por exemplo, o aforro das familias nestes momentos este nos valores de 2006, que do 2006, casi prácticamente despois de 6 anos continuado de crise, o que supón é que a xente foi amortizando os seus préstamos, en estes momentos ten máis capacidade financiera para gastar. E sempre que se gasta hai consumo e, por tanto, se reactiva a economía. Claro que sí chega a xente polo miúdo, Pepe, porque, por exemplo, se hai un crecemento de PIB, aínda que sexa escueto, un 1,5%, eso que vai indicar é que en estes momentos xa está demostrado que con menos parámetros de 2% que viña antes sendo obrigado para xenerar empleo, agora con 1,5%, 1%, xa vamos a ter maior generación de emprego. Por tanto, claro que si chega aos cidadáns. Non hai que esquecer que, a pesar das contratacións temporais, das contratacións, digamos, con menos salarios, con as reduccións que hubo salariais no sector privado, ca conselación salarial no sector público, é verdade que hai moita xente en este país que aínda ten poder adquisitivo e que, sin embargo, non o utiliza porque hai un temor ou hai unha certa incertidumbre do que pasa no futuro. Esa disposición de que de pronto a xente empece a percibir de que isto vai a mellorar, cando realmente podrá reactivarse a economía. É fundamental empezar, claro que está polo teito, en este caso na economía, por as cifras macroeconómicas para que a xente teña máis confianza e a economía poñas a funcionar. Paréceme de todos os xeitos que despois de 6 anos que levamos de continuada crise,
cualquier indicativo que supoña sempre unha millora, benvido sexa. Hombre, indudable. Despois dos tempos que corrimos e despois das cifras que acabamos, ou sea, que eran temblorosas. A min, en estes momentos, que a banca diga que gana 7.000 millóns de euros, pois, oiga... Ainda que diga que é pouco... Ainda que diga pouco, bueno, e que poda ser máis ou menos especulativo, e que os invertiron no seu día simplemente nos bonos que se compraban da prima única, etcétera, me dá o mesmo. O único que sei é que eso que vai posibilitar a que a banca libere máis recursos para a financiación das familias e das empresas. Ou tería que ser. Claro. Veremos se o fan ou non. Pero unha vez que tes cartos, ti vas a ter que manexalos para seguir ganando cartos. Entón, como xa comprar no interbancario, comprar en outros sistemas non é tan productivo, vas a ter que lanzalo a, digamos, a ciudadanía e as empresas. A ver, rapidamente todos, A ver, Pepe. Dúas ou tres cousas, dúas matices. O aforro das familias. O aforro das familias, evidentemente, claro, levamos 4 ou 5 anos os que teñen ingresos aforrando. Fixeron frente aos préstamos que tiñan, amortizaron os préstamos que tiñan e retraeron o seu gasto, o seu nivel de gasto pola incertidume ante o futuro. De modo que iso é un puro efecto estadístico, hasta certo punto. Pero eso supón que hai cartos para gastar. Ainda que o nivel de aforro sexa o de fai 4 ou 5 anos. Segundo, o tema da banca. A banca, claro, gañou diñeiro o ano pasado e podía liberar recursos, pero o crédito non chega. E o crédito, que non chega o crédito non é tan só culpa da banca, que ao mellor están dispostos a conceder créditos, é porque non hai xente con capacidade suficiente para facer frente a esos préstamos. Houve moitas negativas de préstamos por parte da banca a xente solvente. Pero hai outra xente que xa non se atreve. Quen lle dá un crédito hoxe a un rapaz como empezamos todos de novos para comprar un piso? Cando o teu salario é de 700 euros. As exigencias de garantía son moitísimo maiores, eso está claro. E o nivel salarial e as perspectivas de futuro son moito menores. Pero o nivel de risco do negocio bancario é maior en canto realmente teña maiores recursos para dar. Comprendes? Porque entón sí que vai a ter que liberalos, porque aí está realmente o seu negocio. O problema é que se non ten ese montante, entón sí que constriñe moito máis. A ver, Luís. Ahora, como ano pasado gañaron cartos e este gañarán máis. Claro. É previsible, pois, probablemente teñen eso que destinar máis esos recursos, máis facilidades a conseguir préstamos. Porque antes os tiñen que dedicar a provisión. Claro, e a solvencia, está claro. E agora, pois, bueno, o dato mismo, ainda que é mínimo, esa reducción da morosidade, bueno, pois parece que se cambiou, invertiu un pouco a tendencia, non? Entón, tamén é outro dato máis, e, bueno, e os bancos o que pedimos sempre, que abran un pouquiño o grifo, non? Bueno, pois... Que corran máis riscos, a esa petición creo que nos podemos sumar todos. Bueno, que temos pouquiño tempo, quero pedirvos tamén unha referencia sobre as eleccións europeas, dicía eu hoxe que se publican no BOE as 41 candidaturas. Estamos en días tamén de, bueno, coñecendo enquisas que se van publicando nos medios, pois enquisas que nos din que vai haber unha elevada abstención, o que xa supoñemos e que xa temos apuntado tantas veces, que haberá tamén un castigo aos dous grandes partidos, que haberá un repuntamento, bueno, triplicarán, de feito, a enquisa de Sigma 2 para o Xornal del Mundo, triplicarán a súa porcentaxe de voto, pois, a esquerda plural, onde está Lidia Senra, non, a candidata de Anova, tamén UPyD, dinos tamén esa enquisa que o BNG non vai obter escano en Europa. Bueno, pidovos unha impresión moi breve, porque non temos prácticamente tempo sobre o que apuntan as enquisas e tamén sobre a falta de ambiente, non, que parece que non estamos aínda tan próximos a unhas eleccións tan importantes como estas. A ver, Luís, rapidamente. Importante, sí, pero nunca as europeas crearon demasiada emoción, non? Sabémoslo polas anteriores, recordamos... Pero tería que ir a máis, non? Dada a importancia do que ali se decide, non? Se preguntamos a xente, incluso entre nós, que a veces teño que pensar moito, quenes foron os cabezas de lista nas anteriores, a min cóstame saber que dos grandes, xa non digamos dos máis pequenos. Eu creo que o bipartidismo ao mellor se reduce un pouco, pero eu creo que non está en risco. Eu creo que non está en risco. E ao mellor incluso estas enquisas que falan de un porcentaxe elevado de voto para outras formacións, probablemente neses partidos e nesas
candidaturas ao mellor se levan, crean unha certa frustración despois, porque se non consigues o dato que che dá a enquisa e aínda que aumentes bastante o teu porcentaxe, pois pode ser un fracaso e pode ser que a UPyD e a Izquierda Unida lles pase eso, cal non sei se é bon que facer demasiadas, crearse demasiadas expectativas así tan pronto, non? A ver, rapidamente por aquí, sobre Pepe todo María. creer en milagros, non? Milagros que en política non existen. O mellor en outros aspectos da vida existen, ou existen prodixios, non? Pero neste caso non, é dicir, un partido minoritario e pequeniño non che vai a facer un milagro de cambiar o pensamento da Unión Europea. É certo que o Partido Socialista e o Partido Popular van a recibir un voto de castigo. O PSOE, además, digamos que está dinamitando a súa campaña o que está a ocurrir en Francia neste momento. Están aplicando recortes exactamente igual que aplicamos en España 2 anos ou 3 anos antes, desde o 2010 que empezou Zapatero con aquel recorte monstruoso. E o PP, hombre, está lastrado porque está gobernante, ten o desgaste propio dun partido que goberna, pero, hombre, decir que votar ao PP ou ao PSOE non é democrático, a mí pareceme unha falacia total por parte dos partidos minoritarios. Primeiro, que estos non van a facer milagros, e segundo, o PP ou o PSOE deron mostras fehacientes de saber gobernar tanto un como o outro e de ser partidos auténticamente demócratas, e se algunha solución pode chegar de Europa ao país, ten que vir a través deles, que son os partidos mayoritarios. María. Sí, eu tampouco pareceme que haya ningún risco para os dous grandes partidos con respecto. Sí que pode a mellor haber unha lixeira disminución nas aspiracións de votos sobre as enquisas, tendo en conta pois que sempre hai unha merma, non? Ademais, un que está en mitad da legislatura, outro que parece que non ten moi claro as cousas, e aí vai a ter un pouco de castigo. Pero a min fago fincapé o que dixo Pepe, que pareceme importantísimo con respecto á incidencia tamén no voto do PSOE, tendo en conta que o PSOE agora, digamos, empezou unha campaña falando un pouco, arremetendo contra a política de austeridade europea, contra a necesidade eles comanditar, digamos, unha nova corrente de políticas expansivas, menos austeridade, xusto cando resulta que en Francia os seus correligionarios do propio Partido Socialista tamén veñen a dicir que a posta en práctica dunha política expansiva non leva nada e teñen que ir a aplicar unha política de austeridade. Por tanto, en esa esquizofrenia de discursos, o mellor o Partido Socialista pode si perder polo camiño algún tipo de votante potencial. Pero con respecto despois aos pequenos tampouco creo que acaden demasiado respaldo, porque si a xente pasa o mesmo que en Cataluña, a hora de votar, aí empeza a pensar quen realmente pode despois ter algún tipo de influencia. En clave galega, moi rapidamente, como vedes estas últimas semanas, bueno, vemos sobre todo a Pepe Blanco, que non para, Sí, dos máis activos, digo. Bueno, sí, eu está sendo máis activo, recorrendo. Eu creo que máis ou menos vai a ser o mismo do conxunto estatal. O que decíamos antes, o PSOE ten un grave problema hoxe, neste momento, para presentarse unhas eleccións. Primeiro, non ten unha boa candidata. Segundo, o de Francia é importantísimo, vai a facer mella neles. E, bueno, o de Francia un pouco, creo que xa o decía Mitterrand, é que o poder chegase pola esquerda e despois gobernas pola dereita. Eu creo que... E despois o de Cataluña, isto de Cataluña tamén lle vai a crise de Cataluña con Nadal e esta xente, o de Andalucía, ten unha serie de frentes que no peor momento para poder abordar unha campaña unha certa tranquilidade. Hombre, o que non parece moi adecuado traer estas eleccións o que dixo ante Elena Valenciano, de que iba a velar polo carbón español en Europa, non? Cando sabemos que o carbón español é altamente deficitario e non nos leva a ningún sitio, lévanos a manter aí uns cuantos postos de traballo. Eu creo que máis que no discurso de austeridade, que onte Pepe Blanco falou outra vez da austeridade da Comunidade Europea, oiga, é a austeridade que ustedes mesmos implantaron cando estiveron gobernando e probablemente sexa en este momento a única posible, inda que outra Europa é posible, digo, eu máis que insistir na austeridade e arremeter contra a direita, que decías ti, María, eu diría ao PP e ao PSOE que nos digan como van a xestionar o crecemento económico, a recuperación económica que estamos a vivir, como eso vai a repercutir sobre o povo. Xestionaron a crisis repartindo axustes e recortes, agora que nos digan como van a repartir a riqueza entre todos, como o imos a notar.
Bueno, pero de todos os xeitos experiencias en ese ámbito hai en toda a Unión Europea para demostrar cales foron, digamos, máis ou menos as políticas correctas que se levaron a cabo e as que non. Aí temos o caso moi próximo de Francia, que demostrou que a política que levou estando absolutamente ao marchen de tomar medidas drásticas e de austeridade, levaron a esta situación tan complexa que ten agora, que ten que volver a empezar, e despois políticas, pois, home, como as desenvolvidas por Alemania, etcétera, que o que tiveron como resultado é que en estes momentos teñen unha situación de privilexio, non? Entón, creo que demostrado está quedado. Bueno, pois seguiremos falando das eleccións europeas. Mañá conversaremos aquí no programa con Paulo Carlos López, o candidato de Compromiso por Galicia a eses comicios, Compromiso por Galicia que se presenta a esas eleccións en coalición con PNV, CIU e algunha outra forza. E logo xa, como sempre, a tertulia analizando a actualidade da xornada. Grazas aos tres por acompañarnos como sempre, a Luís, a María e a Pepe, un placer tervos por aquí, e a todos, grazas por seguirnos un día máis, grazas por estar en aí. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.